Os singulares rincóns do Pazo de Sabadelle albergan estes días unha conxunción moi singular de arte e conselo da comarca. Ana Iriz e Ana de Trasar expoñen durante todo o mes de agosto unha escolma de cadros e prendas de deseño baixo título Anxos de Terra en Soños de Tea. A mostra foi inaugurada no mes de xullo, nun acto no que se reuniron moitos veciños e amantes da obra destas dúas creadoras, pero ainda é posible achegarse a esta gran sala expositiva que mantén aberta Xosé Figueroa no rural xantadino. A pintora Anairiz estudou belas artes en Pontevedra e realizou diversos traballos dende o ano 2008. O retrato é unha das súas facetas máis recoñecidas, pero queda patente a súa man con outro tipo de temas, como os que compoñen esta colección na que está presente tanto a pintura como o debuxo. Isto empezou como unha serie eh, basada así nas figuras de cemiterios, e cousas moi pétreas, moi antigas. E tamén é como unha reflexión sobre o ben e o mal, sabes? Eh, sobre a, eh, as persoas, a... ninguna das persoas temos todas unha dualidade, non? A dualidade de que podemos, según as decisións que tomemos, poden, poden representar unha cousa boa a nosa ou algo totalmente distinto, según a perspectiva. Alguns visitantes detectaban unha certa dureza nas expresións dos rostros, algo que quizáis se mitiga coa destacada utilización da cor. Si, sí, é un pouco eh, ecléptico en ese aspecto, porque mezcla un pouco, ten un pouco de arte pop tamén, eh, tamén mezclado con un pouco de arte, eh, como decir, entre clásico e moderno. Esta mostra estrease ante o público en Sabadelle, pero Irixa ten levado a cabo outras exposicións en salas como o Pazo da Cultura ou a Bienal de Cerveira, nelas achegou outras creacións de arte visual a través do vídeo. Os debuxos son máis nállades, son como figuras máis eh, surrealistas, máis diluídas, non? como estas que se peinaban e atraían a xente para o galos, os antigos, son máis basadas nas lendas. Mentras que outro é máis unha iconografía máis tirando o cristián, e as igrexas, un pouco... A mezcla dos colores de atrás tamén recorda un pouco as vidreiras, sabes, do gótico, é unha mezcla así de, de varias de varias épocas da, da pintura, en realidade sen dúbida un estilo singular, persoal e marcado, unha pintora que tenta sentirse cómoda no mundo da arte. É un mundo bastante competitivo. É moi competitivo, é un mundo tamén moi duro a veces, moi crítico. Pero, bueno, é dicir, tes que ir pouco a pouco intentando farcerte un hueco, aínda que ás veces costa pero o que hai é que seguir traballando, eh, seguir pintando e non perder a, a esperanza de, de poder seguir subindo. Ana Iriz valorou moito o resultado desta mostra a dúas bandas nun espazo único como o de Sabadelle. Eu creo que coa pedra lleva un aspecto clásico e tamén é como unha volta pasado, é unha volta de, tor, de tuerca sobre, sobre o mesmo, sobre sobre o tema do antigo, do novo, eh, coa obra de Ana de Trasar, por exemplo, eu creo que combinan moi ben, porque os colores complementas en uns co outros, a obra eh, dialoga entre sí, eh, tanto a, a dela que sobretea e a miña que sobretea de unha maneira distinta. Da mesma maneira, valora Ana de trazar o outro desta exposición o feito de achegar as súas obras dende Carballedo o Pazo Chantadino en comunión coas pinturas de Iriz, modista, deseñadora e, en definitiva, artista en TEA. Penso que, que moi ben que se complementan, que se complementan moito, que o que dicía, as cores parece que, que sí, que fan unha, unha armonía entre ela e, e ben, moi ben, moi contenta. A creadora chega a unha escolma de prendas de moi diversa índole, creadas coa súa impronta e que van dende o clásico traxe tradicional ata deseños próximos ao patchwork con resultados moi actuais. Coxendo levo toda a vida. É <laughs> a, a primeira exposición que fago, que me convido ao xoxé, encantadísima, e, e coxendo toda a vida. Os recordo estar coxendo desde sempre. É unha cousa que me pide o corpo facer e fago dende sempre. O principio o millor xogaba máis con entretelaba telas e facía máis volúmenes. Agora dame pois como pintar, o sea, en vez de utilizar pintura ou utilizo cachos de tela. Non podía faltar nunha estanza do Pazo de Sabadelle un traxe de noiva tradicional galego o da súa propia cerimonia, obras que como referencia van pouco a pouco xerando novos encargos. Traballa a través deles, pero goza co deseño e a liberdade de coser como quen dís en ataduras. A ver, hai xente que di que é moi similar ao patchwork, pero que hai moitísimas técnicas dentro do patchwork. Eu técnicamente non, non sabría dicir se eu vou facendo o meu xeito. E a inspiración de onde crees que sai? A inspiración sai-me sai dos pés. Eu xa ou dixen outro día en broma, pero eu creo que sí, que sai dos pés. O sea, do, do camiño que vas facendo, das vivencias, non sei. Hai, por exemplo, cousas que me gustan moito, que son os dibuixos dos cativos, que me, me, me gustan porque son os trazos espontáneos, e logo gustame moito todo o que ten que ver co traxe tradicional. É eh, unha cousa que me apasiona, eso sí. Só con contemplar os detalles da saia que lo cía Oxeana de trazar, se ten a sensación similar de ollar os detalles dunha pintura, o seu traballo empeza a coñecerse e goza dunha boa acollida. A xente, non sei se é porque son os meus amigos, xa, xa é desgustar. A diseñadora moxa se moi satisfeita con esta primeira exposición. Estou non pasando moi ben é toda unha experiencia, pero non, non agardo así. Si... Non, que o que surxa. O que si sí me dá pena é que, claro, que as prendas lles falta o, o donaire. Que non é o mesmo ver unha prenda colgada que vela con, con donaire. Quizáis haxa momento tamén para argallar o primeiro desfile.